Sexan moi benvidos, queridos amigos. A Semana Santa está indo a máis cada ano, especialmente nas procesións. E estamos aquí en Viveiro porque queremos aprender desta xente a vivila e a sentila un pouquinho máis. Co trasfondo aquí da Virxe ao pé da cruz, Nosa Señora, temos aquí a René Gómez, que é hermano maior da Cofradía da Misericordia. René, como chega un a ser cofrade? Bueno, a Semana Santa en Viveiro é unha tradición secular que inunda a todas as familias que fomos do pobo desde sempre, non? Ser cofrade é vivir a fe dunha maneira singular. Dentro da Igrexa hai moitos carismas e ser cofrade dunha cofradía penitencial pois é un carisma propio dos cofrades, non? Abúndanos un pouco, a que compromete, así concretamente? Pois ser cofrade dunha cofradía penitencial é vivir moi de cerca o que é a paixón do Noso Señor, é o acompañamento da Virxe María e do apóstol, sobre todo, San Juan. Con estes personaxes témonos que acercar á paixón de Cristo e a súa misión salvífica para con toda a humanidade. Mentres imos coñecendo algunha das outras imaxes que tedes, René, que actividades desenrolades nunha cofradía durante todo o ano? Bueno, pois nunha cofradía vamos desde as actividades máis básicas ou máis comunes, digamos, desde o que é o mantemento de todo o vestuario, dos diversos elementos procesionais, de restauración de elementos que se van deteriorando, hasta actividades de confraternidade entre os diversos cofrades ou actividades de culto, novenas, as imágenes titulares, bueno, toda unha serie de actividades que basicamente abarcan tres aspectos: o culto, a confraternidade e a caridade. Non sei se así en frío somos capaces de describirlle aos nosos telespectadores o que se sinte, pero ti como cofrade, como hermano maior, cando sacades un paso, que hai por dentro? Pois nese momento venenche moitos recordos, acordaste dos teus seres queridos que rezaron diante desas imaxes, acordaste de todo o traballo que tuveches que ir pasando para que ese momento chegue, acordaste de todas aquelas personas que estuveron outros anos compartindo ese momento e que agora xa non están. Pensas nos teus fillos, pensas nos nenos que van vir detrás a facer o que tú estás facendo agora, a organizar todo eso que tú estás organizando agora. Son moitos sentimentos os que pasan pola cabeza das persoas que organizamos e das persoas que participan na Semana Santa, non? Desde fora vense como distintas misións, non? No que é na procesión, por exemplo, os porteadores das imaxes, os dos capuchóns. Que diferencias básicas hai entre as tarefas? Básicamente, poderíamos decir que hai dúas ou tres diferentes maneiras de participar nas procesións, non? Por un lado estamos os organizadores, os que organizamos a procesión, que levas unha responsabilidade grande porque tens que ir medindo moito e comunicarte moi ben cos teus compañeiros para que a procesión non leve cortes, para que o desfile vaya seguido, vaya continuo, seña bonito a hora de velo na calle. Despois están os levadores, que son as persoas encargadas de levar os pasos, que van facendo un traballo grande, posto que levan un peso máis ou menos grande cada un deles, non? E despois van toda aquela xente que acompaña as imaxes, non? Son os capuchós, os nazarenos, que lles chamamos, que acompañan con estandartes, con velas, con diversos elementos e que engrandecen o desfile procesional. Esta xente normalmente é xente que vai ofrecida, que vai realizando unha promesa, que vai realizando unha acción de gracias, que participa para agradecer algo ou para pedir algo, non? Entonces, o sentimento tamén é
moi grande, non? Ti pensas que as actividades que desenvolve unha cofradía son axeitadas, porque agora está de moda para a xente máis xoven, para os nenos incluso? Unha cofradía transmite os mellores valores que lles podemos transmitir aos nosos nenos, non? Unha cofradía transmite valores de traballo, hai detrás un gran traballo, un gran esforzo. Nunha cofradía transmite os valores de confraternidade, de respeto polos outros, aínda que ás veces non pensen como a ti, aínda que ás veces haxa discrepancia de opinións, transmítense valores como a familia, valores como a amistad, valores como o traballo. Eu creo que son un claro exemplo do que debemos de ser cada un de nós como cristiáns. Mari Carmen, unha hermandade onde só hai mulleres cofrades, en torno a 1000. Sí, efectivamente, somos unha hermandade que naceu precisamente para acoller as mulleres que non admitían en outras cofradías naquel entón, e naceu solo acollendo a mulleres. As demais convirtíronse en cofradías e hermandades mixtas, pero nós seguimos manténdoa como se fundou. Que ten que facer unha irmá maior, neste caso que é o teu papel? Pois unha irmá maior non é asumir un cargo, é asumir unha responsabilidade. A responsabilidade en moitos ámbitos, responsabilidade de traballo, para organizar todo o que é preciso para ter en punto o tema procesional, o tema de, digamos, de material, logístico, etc. Por outra parte, unha responsabilidade de que a Irmandade vaya polo camiño relixioso que é o seu fundamento. Entón, aínda que teñamos fallos, os que estañamos ao cargo, temos que tratar de levar a xente ao sentimento relixioso cristián, que sin ese non tería sentido a Semana Santa nin o que nos facemos. Tanto na imaxe da Esperanza como en outras preciosas que tedes aquí en Viveiro, vese que hai un despliegue de medios moi grande e iso ha de xenerar moitísimos gastos. Como se cubren? A ver, cada cofradía é autónoma e non recibimos axudas como tal cofradía. Nós, por exemplo, subsistimos cos cofrades. A maioría das hermandades e cofradías tamén asumen os costes, os presupostos, precisamente con esa base dos cofrades. Non é así o que organizamos conxuntamente desde a Xunta de Cofradías, que entón todo o que se organiza a través da Xunta de Cofradías si está, digamos, subvencionado. Que normas hai que seguir para vivir unha Semana Santa con autenticidade? Eu creo que vir con espírito de meterse nela, non de ser espectador. Eu creo que aquí a xente precisamente que ven de fora encóntrase ben arroupada, sobre todo ve que lle damos unha posibilidade de levar unha imaxe, de participar no que é a Semana da Pasión. Entón, non a ven solo desde o punto de vista de espectador turístico, sino que a viven desde dentro e comproban todo o que con ela se fai e conleva, non? Chámame a atención a estadística de 18.000 habitantes que pode haber en Viveiro, uns 6.000 dis que están nas cofradías ou incluso máis. Como se vive nas familias? Debe ser moi profundo. Pois aquí, cando nace un neno, unha nena, xa leva en sí o peso da tradición familiar. É dicir, hai familias que son enteiras dunha cofradía, do prendimento, do Cristo da Piedade, etc. E cando nace ese neno, esa nena, xa os fan aspirantes das cofradías respectivas. Entón, de alguna maneira, xa desde a cuna están introducidos nunha hermandade ou nunha cofradía. Nós, como Hermandade de Mulleres, por exemplo, solo podemos admitir as nenas. A pesar deso, somos unha hermandade con 1000 cofrades, que creo que é un número moi considerable para ser solo mulleres. Pero aí pesa tamén o arraigo que de nais a fillas se van transmitindo, e no resto das cofradías exactamente igual. Os padres inculcan o amor á cofradía aos nenos e xa os levan de aspirantes nas respectivas cofradías.
José Luís, desde a vicepresidencia da Xunta de Cofradías de Viveiro, como se fai para aglutinar as forzas de todas as cofradías e que sumen cara ao mismo positivo todo? Bueno, isto hai que pensar que a antigüedade que ten a Semana Santa de Viveiro está aí consolidada, entonces hai que pensar que isto faise todo con pasión. A maioría da xente que ven faino todo con pasión. Entonces, a xente sabe a que horas vamos facer as cousas e xa con anticipación preséntanse xa aquí e xa temos ombros para botar unha mão para o que se faiga falta. E despois hai unha responsabilidade moi grande para cuidar semellante patrimonio que tedes aquí. Existe ese compromiso? Por suposto que si. Aquí anualmente pois vimos ventilar as habitacións, lavamos a roupa. Hai un detalle moi significativo que é na roupa que toda a xente queda sorprendida, que suelen, sobre todo en moitas cofradías que teñen uns colores determinados, as prendas suelen lavarse todas na mesma lavadora e co mesmo detergente, porque así non se matizan. E siguen sempre todas con o mesmo color. Entón, eses detalles pequenos, sinxelos, pois hai que cuidalos. Estamos todo o ano por diante para cuidalos. Desde fora parecennos un montón de frentes, traxes, procesión, organización. Como se consegue que todo eso funcione ben? Nas cofradías, cada un ten o seu objetivo. Todos nosotros somos, concretamente, 12 na cofradía na que estou emitido, e cada un, de antemão, xa sabe o que ten que facer. Entón, é responsabilidade de cada un no seu cometido. Uns dedícanse á roupa, outros dedícanse aos achós, outros dedícanse á imagen, entón cada un ten o seu cometido desde o primeiro momento. Teño unha curiosidade, José Luís. Na misa andamos co reloxo a ver canto antes remate mellor. En cambio, unha procesión pode durar infinito. Eso como é tan fácil de asumir? Non é tan fácil eso de que cada procesión pode durar infinito. Eso é moi relativo, porque aquí temos tantas procesións que unhas podense pisar as outras. E de hecho hai que respetar máis ou menos un horario e podemos, pois bueno, explayarlas un pouquiño máis, pero non moito máis, porque ten que sair a seguinte. E temos que traballar para a seguinte. Entonces estamos collidos de tempo. E gustaríame tamén tocar que froitos se poden conseguir das celebracións destas procesións de Semana Santa. Bueno, froito, eu penso que é unha tradición moi importante, porque aquí hai un capítulo que é moi importante, que é o cativo cando empeza pequeno, empeza a dar os primeiros pasos tocando tambores, logo achós, e o culme máis grande que hai é que coincida con seu pai levando a mesma imaxe. Ese día é foto oficial, é o cambio generacional de pai a fillo. Entón, o pai para o pueblo de Viveiro é o culme máis importante que hai. Falo a nivel de homes, como tamén a nivel de mulleres, que tamén teñen a súa propia cofradía, pero é que iso, para nosotros, é o máximo. A confesión é o sacramento no cal, por medio da absolución do sacerdote, recibimos o perdón dos nosos pecados, se verdadeiramente estamos arrepentidos. Coa confesión, obtéñense 3 grazas ou favores especiais. Devólvenos ou aumentanos a graza santificante, isto é, a amizade con Deus. Danos forzas para evitar o pecado e rexeitar as tentacións. E danos certa antipatía e, sobre todo, pena de todo o que ofende a Deus. Pero, para confesarse ben, fan falta 5 cousas. Un examen de conciencia. Eu, como vivo? Arrepentirse dos pecados, porque nos fan ruíns, e Deus mira polo noso ben. Un propósito de emenda, un propósito firme de non volver a repetir os nosos erros. Confesarse co sacerdote, que representa a Xesús e garante o seu perdón. E, por último, cumprir a penitencia que encarga o confesor, porque o pecado pide unha reparación.